Queremos expresar a nosa solidariedade con Carlos Babío, denunciado pola familia Franco, entendendo que Carlos Babío é unha peza chave na elaboración do informe histórico e do informe xurídico que encargou a Deputación da Coruña e a Xunta pro Devolución do Pazo de Meirás. Xustamente, nestes momentos o que encontramos é unha vinganza por parte da familia Franco, porque non queren aceptar o que é verdade histórica e verdade rigorosa. Nos sentimos interpelados exactamente igual que Carlos Babío por esta denuncia, que entendemos que é un esperpento, situar xustamente as persoas que están intentando esclarecer a verdade histórica con probas obxectivas, con documentación absolutamente rigorosa. Entendemos, por tanto, que estamos en disposición mesmo de presentarnos como testemunhas para xustamente lanzar a idea de que estamos diante dun feito absolutamente rexeitável, que o que queremos é que por fin poida ser o Pazo de Meirás patrimonio público do conxunto do pobo galego.